A celebración das festas do Carme de Aguiño está garantida. Tras a dimisión en bloque da anterior comisión de festas polas dificultades á hora de tramitar os permisos, un grupo de veciños veñen de tomar o relevo. Non son novos, posto que xa asumiran as rendas da entidade hai máis dunha década. Surgironme unhas inquietudes que eu non podía permitir que Aguiño quedara sin festa do Carme. Cal foi a sorpresa? Que chamo a xente que estuvo comigo na comisión de festas hai 14 anos e chamín a 20 e viñaron 19 porque un había fallecido e lógicamente non podía vir. Foi tremendo, aparte a xente fora deses 24 que somos xa, pois hai como 10 ou 12 persoas máis que están dispostas a colaborar. Dende o Concello de Ribeira quixeron agradecer a gran implicación da veciñanza de Aguiño, así como o labor da comisión saínte. Corríamos el riesgo de que Aguiño no tuviera esas festas do Carmen, esas fiestas tan queridas por todos los vecinos y vecinas de nuestra parroquia. Bueno, pues ahí estaba otra vez el pueblo de Aguiño unido y en cuestión, yo no sé, Julio, si decir horas, días, se movilizó. As gracias á comisión que sale de Aguiño que, como ben dice o meu compañeiro de goberno Vicente Mariño, fixo un traballo hasta agora moi bo, non podemos decir nada en contra deles. Aínda que as festas do Carme constitúen o evento principal, os membros da comisión están a traballar xa arreo noutras actividades para recadar fondos. O próximo 23 de maio levarán a Aguiño unha das orquestras máis demandadas, así como 2 DJs, no marco da Festa da Xuventude. Por parte de mi empresa traemos el combo dominicano al completo y después tenemos un festival de DJs con 2 cabezas de carteles bastante conocidos. Y nada, y esperar que todo sea del agrado de todo el mundo, que disfrute todo el mundo. Comezaron tamén coa venda de rifas coas que sortearán unha viaxe a Canarias.